Bos días a todas e a todos e, bueno, e gracias por estar aquí. Para esta idea que se nos ocurriu, dende EAPA en España fan todos os anos un informe sobre o estado da pobreza, investigando as últimas fontes de estadísticas disponibles. Fan todos os anos este informe que logo tamén en cada unha das comunidades autónomas facemos tamén non só cos datos do Instituto Nacional de Estadística ou outras fontes de ámbito estatal, sino intentando complementala con fontes estadísticas ou que teñamos tamén en Galicia. Vale? Con lo cual, dai surde esta idea do seminario, do informe sobre o estado da pobreza en Galicia que presentamos o número 15, pois o día 17 de outubro, Día Internacional da Erradicación da Pobreza. Presentámoslo nun acto no Parlamento, normalmente solémoslo presentar coa Valedora do Pobo, con quen temos unha colaboración pois moi continuada e moi directa, pero este ano decidimos presentar no Parlamento. Como ides ver a continuación, os datos da situación de pobreza e exclusión en Galicia no último ano non vamos a decir que son bons, temos que ter moito cuidado na forma en que nos expresamos, porque, aínda que baixaron sustancialmente as tasas de pobreza e exclusión social para os casi medio millón de persoas, as 509.000 persoas que siguen nesta situación, non se pode falar de boas noticias, e que hai que ter un respeto absoluto e por as palabras que se utilizan, pero sí é certo, bueno, que como veredes despois, cando Nerea presente máis información, bueno, pois veredes que, comparado, por exemplo, con outras comunidades autónomas, pois sí que é esperanzador ver, bueno, que causas que motivan esta reducción de pobreza e se nos indican pois, un camiño a seguir para seguir avanzando nesta reducción. Por lo tanto, como fixámoslo no Parlamento, diante dos grupos parlamentarios, diante dun grupo reducido de persoas. Pero varias das nosas entidades membro, bastantes, nos dixeron que se nos quedaba corto, é dicir, que, bueno, que xa é, por presentalo, só ali no Parlamento, aínda que na web tedes, vamos a ir poñendo no chat ligazóns así, según vayamos falando para que o teñades máis fácil, pero aí non lo pediron. Entre eso, e que tamén falaba Nerea e eu, Nerea Rivero, a miña compañeira, é a autora do informe aquí en Galicia, e está aí, falábamos, bueno, despois do traballo que nos dá facelo, despois presentámoslo no Parlamento, saleu moi ben en medios de comunicación este ano, nos permite avanzar moito en líneas de incidencia política, pero o certo é que se nos quedaba escaso, decía, pois meu, xa que temos a presentación, vamos a cuidar un pouquiño e facemos unha presentación aberta así en webinar. Así que, digamos que nos sorprendeu para ben o éxito desta convocatoria. É dicir, aquí estades personas desde logo, de entidades do terceiro sector, de dentro de APN ou de fora de APN, estades personas das administracións públicas, da Xunta e de Concello, estades parlamentarias e parlamentarios, hai personas da universidade, é dicir, bueno, é un grupo moi variopinto. Isto é un formato webinar, é dicir, que, porfa, vamos a cuidar moitas preguntas que teñades. Algúnas as fixechedes na presentación e as vamos tratar de ir respondendo hasta onde poidamos, vale? Entonces, pero se non, ides poñendo no chat e vamos comentando así. Comentaba ya Nerea que tendo un público tan variado, a mágoa que só vai a durar 1 hora e media ou hasta as 11:30 e non podervos poñer en grupos de traballo, investigar o que temos aí, as dúbidas que temos, por que plantexárbolas e traballalas en grupos, bueno, aí vemos que cada ano temos unha necesidade de investigación, de que propoñer de universidades, de propoñer a entidades, que haxa máis aspectos que nos creemos que son así, pero que merecen ser investigados. É unha liña de colaboración que temos cada vez máis coas universidades e que tratamos de levar adiante. Onte saliu unha boa nova, onte saliu publicado, presentaron o informe FOESA de Cáritas, un informe que fan cada 5 ou 6 anos, se non me equivoco, ainda que utilizan distintas fontes que as de que vamos a presentar aquí, utilizan as súas propias fontes, pero é unha referencia, a referencia en moitos estudios de pobreza e exclusión social, é dicir, con cal, bueno, estamos tamén con esta idea de presentar os datos do último ano e ver, bueno, as cuestións que plantean o informe FOESA Cáritas este ano. Moi recomendable a súa informe executivo, moi recomendable as cuestións, fan unha labor de comunicación
das problemáticas que afectan pobreza e exclusión social, e no que se refira a nós, como ides saber que tiñamos varias dúbidas, tendencias que víamos de ano pasado, por exemplo, a empobrecemento da mocidade e da infancia, e que cos datos deste ano nos generaban algunha dúbida, pero vemos, por exemplo, que o informe foi esa, bueno, pues xa pon as cifras. Así que, bueno, pues seguimos aí. Iniciamos con este webinar. Quisemos iniciar como descubrimos que o Zoom ten unha opción para traducción simultánea en lingua de signos. Bueno, pues temos aquí as nosas compañeiras da FaxPegá e facendo probas, estuvemos facendo investigación, proba e error. Aí vos puseron no chat como facer para ter a ventana de traducción de lingua de signos, pero vamos, si podemos a partir de aquí, si vai ben, o ideal é normalizalo e que, vamos, xa por sistema poidamos ter habilitada esta opción para a lingua de signos de xeito natural e que eso tamén as administracións públicas, como me decían da FaxPega, pues contemplen accesibilidade a todos os niveles en calquera tipo de actuación se incluída esta. Vale, pois así, sin máis, vamos a compartir un PowerPoint, unha presentación, a mesma prácticamente cada Parlamento, inda que aquí, como temos un pouquiño de tempo máis, vamos a compartes ti, Nerea, por fin. E así xa que despois como vas falar ti sobre todo... Sí, o que pasa é que se comparto eu, teño que pasar eu as diapositivas, creo. Entón, dasme ter que indicar. Vale, perfecto. Sin problema. Sí? Sí. Ok. Vamos a estar este formato diálogo, é dicir, entre Nerea e eu, é dicir, que mentras fale eu, pois se Nerea ve algo que me salto ou que non digo ou que non digo ben, me dirá Nerea e eu o mesmo, é dicir, comentando cousas que se nos ocurren e tal, bueno, que é así como vamos, é que como se tuviéramos unha reunión de traballo, non? No traballo podemos así, estamos dialogando sobre o informe, vemos, cuestionamos onde entra, bueno, pois así que traballamos. Podelo en ventana completa, Nere? A min apareceme en ventana completa. Sí. Bueno, non sei como estades Pero... vendo. En Estádelo ventana vendo, non? En completa. todo caso. Ah, Sí. no, en ventana completa no. No, O sea, ventana no modo completa non presentación. está. No en modo presentación. Un segundo, é pola configuración da presentación. Bueno, pois mentras fala, mentras o que a primeira, a ver, se non o sabedes, primeiro é presentar, a ver, moitas entidades aquí xa que sodes entidades membros sobra, pero o resto, bueno, é a PN Galicia, a Rede Europea contra a Pobreza, somos unha federación de entidades do terceiro sector. O nombre significa European Anti-Poverty Network, porque somos unha rede que naceu inicialmente no eido europeo, para facer incidencia no ámbito europeo. Xa se ve. Pasa, por fin, Nerea. Xa se ve. Entón, bueno, traballamos directamente despois a nivel estatal e a nivel autonómico. E traballamos, bueno, unha rede de entidades do terceiro sector que traballamos por a loita contra a pobreza, a exclusión social, a desigualdade social e de xénero, cunha idea moi clara que é de causa común, traballar polo que nos une e non polo que nos separa en defensa dos intereses das persoas e da súa inclusión sociolaboral pública. Pasamos. E o que facemos somos unha rede de... Pasa, diapo, Nere, por fin. E o que somos é unha rede de incidencia política. O que nos din estas entidades que tedes aquí en Galicia, as 36 entidades membro, é que, bueno, pues facemos incidencia en todo o que ten que ver coa normativa de aplicación, en todo o que ten que ver con planes estratégicos, con medidas que favorezan a inclusión social das persoas en pobreza ou exclusión social. Facemos incidencia política, intentamos fomentar a participación social, sobre todo das persoas en pobreza ou exclusión social, que é unha das nosas principais actividades no ano, un encontro de participación de persoas en pobreza e exclusión de quenes nos nutrimos. E, finalmente, facemos tamén promover o que se chama diálogo civil, que é unha constante, continua e unha demanda que se nos recoñeza as entidades do terceiro sector social, as entidades sin ánimo de lucro, asociacións e fundacións, exactamente nas mesmas condicións que calquera empresa, que calquera outro interlocutor público a hora de decidir aquelas políticas que nos afectan ou que afectan as persoas en pobreza ou exclusión social. Esta reclamación, que é unha reclamación continua de batalla todos os días, bueno, pues é algo que tamén tentamos defender. Vale. E, basicamente, era unha presentación breve de APN. Así que, ora, deixamos con Nerea e presentamos un pouco xa, bueno, o que é as tasas de o que é a pobreza e exclusión social.
Gracias. Ola, bo día a todos e todas. Eu vou comezar coa presentación do informe do que vos falou Xosé. A miña compañeira Clara vai vos pegar polo chat o acceso á nota web e ao informe, así como o resumo executivo para que quen queira poida velo, descargalo, lelo con calma. Eu vou comezar falando coa indicador AROPE. O indicador AROPE é un dos indicadores máis usados para medir a pobreza, está utilizado en toda a Unión Europea e compónse de tres conceptos, de tres compoñentes. Estes tres compoñentes son o risco de pobreza, que significa que un fogar ten ingresos inferiores ao limiar da pobreza por debaixo do 60% da mediana, o que significa que un fogar dunha persoa ingresa 965 euros ao mes, menos de 965 euros ao mes, ou un fogar con 2 adultos e 2 menores ingresaría menos de 2.027 euros ao mes. Dentro deste indicador temos tamén a pobreza severa, que sería aqueles fogares que teñen ingresos inferiores ao 40% da mediana da renda, é dicir, menos de 644 euros ao mes para un fogar dunha persoa, ou menos de 1.351 euros ao mes para un fogar de 2 adultos e 2 nenos ou nenas. O segundo indicador que compón a taxa AROPE é a baixa intensidade laboral no fogar, que significan aqueles fogares con persoas de 0 a 64 anos que viven en fogares cunha intensidade de emprego inferior ao 20%. E, por último, temos a privación ou carencia material e social severa, que significa a agrupación de 13 factores de exclusión social. Entonces, unha persoa está en carencia material e social severa cando ten incapacidade para asumir 7 destes 13 elementos actuais. Pararémonos despois tamén nestes indicadores cando falemos un por un dos distintos compoñentes da AROPE, pero, bueno, para que vos fagades unha idea, xa vos imos comentando de que van. Con respecto á AROPE, a pobreza e a exclusión social reduciuse en Galicia 6,7 puntos. É a maior reducción da súa serie histórica e tamén é a comunidade que máis reduce a súa pobreza. Isto significa que no 2024 unhas 509.000 persoas residentes en Galicia, é dicir, o 18,8% da poboación, estaba en risco de pobreza ou exclusión social. É dicir, casi 180.000 persoas menos que no 2023. Como podedes ver aí no gráfico, é unha baixada bastante significativa e estamos moi por debaixo da media nacional. Esta baixada acércanos a cumprir cos obxectivos da Axenda 2030, aínda que non estamos xa neste obxectivo, si que, como podedes ver nese gráfico, estamos moi preto. Abaixo en laranxa aparece a taxa de pobreza que deberíamos ter para estar cumprindo cos obxectivos da Axenda 2030 e arriba en color morado aparece a taxa de pobreza que ten a Comunidade Autónoma de Galicia. Deberíamos ter 1,4 puntos menos da taxa de pobreza que temos actualmente, é dicir, 38.000 persoas menos en situación de risco de pobreza ou exclusión social, pero, bueno, parece que, por o menos, agora mesmo imos no camiño. Ademais, avanzamos no cumprimento da meta do Plan Estratéxico 2022-2030, que vos vai a pegar aí no chat a miña compañeira Clara tamén, por se queredes acceder a él. Foi feito pola Comunidade Autónoma de Galicia e este indicador o que pon é que hai como obxectivo que a taxa de pobreza ou exclusión social no 2030 chegue ao 14%. Isto é importante, decir, isto que comenta Nerea, decir, utilizamos moito na nosa incidencia, foi un documento que elaborou a Consellería de Facenda no seu día, o Plan Estratégico 2022-2030. E a verdade que é un documento que queremos pouco coñecido, pero que para nós é superútil, decir, porque establece unhas líneas, foi unha identificación, unha análise moi ben feita da situación galega, queremos, e sobre todo nos indicadores son obxectivos e exixentes, como esta reducción da taxa de pobreza, pero tamén, se me permitides a expresión, moi libres. É dicir, é un departamento que o fixa a Consellería de Facenda non ten responsabilidades directas de goberno, polo tanto, pudo facer un análisis, como veredes despois, cando falemos da población migrante, pois hai, cando se fixo, hai 5 ou 6 anos, pois veredes que fai afirmacións que ahora demostran que facendo caso e facendo este tipo de políticas teñen éxito. Por iso este documento nos gusta citalo e recuperalo cada pouco tempo para demostrar a súa importancia.
Bueno, e dito isto, temos a comparativa do indicador AROPE nas distintas comunidades autónomas. Unha das cousas que sempre comenta Xosé é que non nos gustan moito este tipo de comparativas de pois mira, aquí vais a 0,1 e despois no outro sube 0,5, pero bueno, ante unha mellora tan significativa penso que hai que resaltar estas diferenzas, porque estas diferenzas veñen tamén de distintas políticas. Entón, Galicia é a taxa AROPE que máis baixa, como comentaba antes, é a cuarta comunidade autónoma cunha taxa AROPE máis baixa. Isto diferénciase de outras comunidades autónomas que aumentaron a súa taxa AROPE, como é Madrid, Castela e León, Murcia e Castela-A Mancha. Como decimos, con niveles de implicación política e orzamentaria moi diferentes ao que ten actualmente a comunidade autónoma galega. Se miramos a taxa AROPE por sexo, podemos ver tamén unha significativa reducción da taxa AROPE tanto nas mulleres como nos homes. Esta reducción o que fai é estreitar a fenda de xénero, o que é unha boa nova. Das 509.000 persoas en risco de pobreza ou exclusión social que hai en Galicia, 228.000 eran homes, é dicir, 77.000 menos que en 2023, e 281.000 mulleres, 103.000 menos que en 2023. Vemos que baixou máis nas mulleres que nos homes e iso fai que pois se vai igualando un pouco máis. Non obstante, sempre decimos que temos que tomar estes datos con precaución, porque, bueno, a pesar de que vemos unha mellora no emprego femenino, tamén unha reducción da fenda salarial, é certo que as mulleres seguen protagonizando a feminización da pobreza. Neste sentido, tamén quero matizar que a enquisa de condicións de vida non é a máis axeitada para establecer diferenzas por sexo, porque o que fai é asignar a mesma situación de pobreza a todos os membros do fogar. Entón, realmente, o que estas diferenzas por sexo que nos está reflexando esta enquisa atenden máis a fogares compostos por mulleres, pois ben sexan familias monomarentais ou ben sexan mulleres que viven soas ou principalmente, pois o mellor, mulleres maiores que viven soas. Con isto todo, o que quero dicir é que, bueno, todos os datos que vexamos por sexo, aínda que son evidentes e reflexan a realidade de moitas mulleres, non é a enquisa máis axeitada para ter unha perspectiva de xénero con respecto á pobreza e á desigualdade. Outro dos indicadores que valoramos todos os anos é a taxa de pobreza por idade. Este ano observamos que todos os grupos de idade melloran con respecto ao ano pasado e vanse equiparando, e sí que é verdade que temos que resaltar a baixada da pobreza infantil, que baixou 10,7 puntos ata estar no 17,5%, unha baixada moi importante, máis tendo en conta a alta taxa de pobreza infantil que hai no Estado español. Temos tamén que o valor máis alto en pobreza encabeza a poboación entre 30 e 64 anos cun 19,2%. Tamén quero resaltar aquí que a Plataforma de Organizacións da Infancia, poremos vos o informe no chat, fixo un informe sobre o análisis da enquisa de vida con perspectiva de infancia. Entón, se queredes profundizar un pouco máis sobre este tema da pobreza infantil, podes acceder ao informe da Plataforma de Organizacións da Infancia que, bueno, que o publicou non fai moito e que está moi ben. Vale, este ano temos ademais moito máis detalle de pobreza por grupos de idade, é dicir, de poder profundizar un pouquiño máis nos datos. Moitas veces algúns destes datos os tiñamos a nivel estatal, pero este ano ampliouse os grupos sociais que podemos ter a nivel autonómico grazas tamén á ampliación da mostra. Vamos a profundizar aquí un pouquiño nalgúns datos que nos chamaron a atención. Bueno, un dos datos que continúa sempre é que o entorno rural ten máis pobreza que o entorno urbano. Isto é unha dinámica que se dá habitualmente e que, inda que, bueno, é verdade que este ano a diferencia non é moi grande, pero que, bueno, que segue a estar aí. E despois temos que tamén resaltar un cambio de tendencia na composición dos fogares. É dicir, os fogares sen menores son máis pobres
que os fogares con menores. Isto normalmente non é así. Normalmente nós o que viñamos dicindo é que ter fillos é un factor de empobrecemento. Non obstante, este ano conseguiuse reverter esa situación e vai moi en consonancia co que víamos antes da reducción dos datos de pobreza infantil. Entón, como podedes ver, temos bastante diferencia, non é unha diferencia menor, senón que é un 21% de pobreza nos fogares en menores e un 15,7% nos fogares con menores. Por outra banda, tamén un dos datos que valoramos moito ter e que creemos que é moi importante resaltar é como a discapacidade é un factor determinante para estar en risco de pobreza ou exclusión social. É dicir, o 28,7% das persoas con discapacidade están en risco de pobreza ou exclusión social fronte ao 15,8% das persoas sin ninguna discapacidade. Como podedes ver, é moitísima a diferenza e indica que hai que traballar moito máis para mellorar as situacións das persoas con discapacidade. E, bueno, outro dato no que nos queremos parar é tamén da pobreza en función da situación laboral. Un 11,4% da poboación con emprego está en risco de pobreza ou exclusión social. Isto indica que o emprego, aínda que axuda a saír da pobreza, non é determinante sempre. É dicir, hai persoas que están traballando que están en pobreza e despois máis adiante veremos que incluso en pobreza severa. É dicir, o emprego, se non é digno, se non é de calidade, se moitas veces non vai acompañado de procesos de inclusión sociolaboral, principalmente para as persoas en situación de vulnerabilidade que a vos facemos ás entidades do terceiro sector, pois é moi difícil que poida resultar para sair da pobreza principalmente a determinados perfís. E, bueno, con esta parte acabo cos datos da Arope e agora vai explicar o meu compañeiro Xosé por que creemos nós que se reduce a taxa Arope. Bueno, pues como vos decía, bueno, o dito, despois destos 20 minutos de presentarvos aí os principales cipas, sobre todo da taxa Arope, lembrade, tedes o chat para calquera pregunta, para calquera dúbida ou para calquera cousa que se vos ocurra, porque metervos en 20 minutos, bueno, pues toda unha serie de datos. Querixemos facer no informe deste ano unha presentación específica de ver por que creemos que se reduce a taxa Arope con esta medida, es decir, con toda a precaución que decíamos ao principio e que bueno, as situacións e tendencias que vemos de fondo e preocupacións siguen estando aí, e despois falaremos de alguna, pero por que creemos que se reduce a taxa Arope? Temos tres razóns como mínimo, tres razóns que creemos bastante validadas, pero que todas animamos a cada vez máis a necesidade de que departamentos de investigación colaborar con eles para validar determinadas propostas. Pero basicamente aquí creemos que son tres razóns como mínimo as que implican. Unha é algo moi económico, é dicir, a renta media en España, é dicir, o que ganamos, perdón, en Galicia, o que ingresamos como media todos os galegos e galegas creceu no ano pasado, 2023 a 2024, prácticamente o doble do conxunto de España. Vale? Se no conxunto de España subiu 500 euros, en Galicia subiu prácticamente o doble, 1.000 euros. Esa é unha das cifras, é unha das indicadores, é dicir, creceu o crecemento económico foi moito máis elevado que no conxunto do Estado. Eso motiva tamén, bueno, pois que ao final os datos todos cambian por esta situación, por un efecto estadístico de incremento das rendas, de incrementar o limiar da pobreza, é dicir, bueno, aquí vemos como hai unha mellora efectiva neste sentido e que depende pois, do crecimento económico. No informe estatal, no informe de APE en España, se demostra dedicar un capítulo específico a derribar outro dos dogmas políticos. Nerea xa comentou antes é dicir, esta idea de que non hai mellor solución contra a pobreza que o emprego. Non, xa demostramos con datos que o emprego por sí mesmo non é válido para reducir a pobreza. Outra idea preconcibida, outro presuicio é que o crecemento económico por sí mesmo xa permite reducir a desigualdade e reducir a pobreza. Non é certo. O crecemento económico, se non vai acompañado de medidas específicas de política social, de política de emprego, de política de vivenda, de que cheguen as persoas en pobreza e exclusión social, non permea. Pero certo que é necesario, pero non suficiente, e con isto sí que vemos os datos do último ano de crecemento da renda, bueno, pois é un dos factores evidentes de crecemento.
Se pasamos diapo, unha das razóns do crecimento do PIB en España e, por tanto, tamén en Galicia é o crecimento da población migrante. Bueno, e a población migrante é un dos factores que explica casi o 20-25% según autores, outros autores tamén o din que é bastante máis superior, pero que o crecimento económico no ámbito estatal, bueno, pues supón casi o 25-30% da subida do PIB. Por lo tanto, se en Galicia subimos o PIB o doble, o subimos, perdón, o PIB, subimos a renta media o doble que na das estatal, unha das razóns tamén creemos que esta. Creemos por algo que aparte de estadísticamente de ver que hasta ahora, estes últimos anos, en Galicia tiñamos a inmensa mala sorte de que chegaba a población migrante, pero en moito menos casos quedaba aquí. Normalmente a población migrante marcha para outros, onde chega aquí, ou marcha para outras comunidades autónomas con maiores posibilidades de emprego. Ahora, nos últimos anos, existe algunha percepción que vemos tamén nas entidades, bueno, pues están quedando, afortunadamente, e en contra de discursos de odio e discursos de partidos que fomentan a violencia e a xenofobia, a inmigración é un regalo e unha bendición. Para nós é unha excelente noticia e, de feito, é algo que o propio plan citamos no informe que o plan estratégico do que vos falei antes de Galicia 2030 o di especificamente e recomendo ler a parte específica do que decía o plan estratégico de Galicia 2030 no seu día sobre a necesidade de que en Galicia tiñamos que atraer población migrante nos próximos anos se queríamos manter as tasas de emprego, manter as tasas de crecemento ou reducir a... Estamos vendo que esta situación se confirma. Migrantes van e están para quedar. E vemos tamén, bueno, como melloran algún datos sobre, por exemplo, a evolución da tasa de emprego según nacionalidade en Galicia. Como está mellorando tamén as tasas de emprego da población estranxeira, ¿no? Aínda con unha normativa estatal que dificulta notablemente a inclusión sociolaboral e o arraigo das persoas migrantes, co cal lles está impedindo xa non só traballar e ter unha vida digna, sino tamén seguir colaborando e seguir fomentando este incremento da renda media e da reducción da pobreza. Non podemos ser optimistas na reducción da pobreza porque sigue a tasa de pobreza na población estranxeira sigue estando no 50,1%. Vale, con lo cual, bueno, pues a tasa baixou respecto ao ano pasado casi 4 puntos, pero sigue estando moi elevada. Pero hai indicadores, e nesto contamos tamén cos estudios da Universidade de Coruña da profesora Laura Oso, que citamos no informe, ou en estudios específicos que van reafirmando como que se quede a población migrante en Galicia ten un efecto notable no crecimento económico, no crecimento da media e levemente, según se van incorporando o emprego, na reducción nas tasas de pobreza xerais e especificamente desta población. E ten que ver tamén isto, bueno, cos políticas de emprego. De feito, si veredes que nesta presentación, no titulares do informe, Galicia é a única comunidade que a día de hoxe non ten presencia institucional de partidos que no resto do Estado difunden o odio, a violencia e a xenofobia. Nin no Parlamento de Galicia, nin ningún concello galego hai diputados que defendan este tipo de políticas. Que non hace este tipo de presencia máis alado que nos chega por redes sociais ou por medios ou por todo o discurso de odio que, por desgracia, padece e padecen, sobre todo, as persoas en pobreza e exclusión social, sin distinguir entre colectivos, o que permite é, bueno, pues que se poidan facer políticas, pues, por exemplo, na Xunta de Galicia, da Consellería de Emprego, políticas exitosas ou novedosas, por exemplo, de fomentar o arraigo sociolaboral de persoas migrantes. Permite que a Consellería de Política Social teña en varias convocatorias, desde logo, sin dubidar, a inclusión social e laboral desta población. Permite que bastantes concellos teñan medidas, oficinas de atención a persoas migrantes, co cal se favorece que o antes posible as persoas, insisto, con esta normativa estatal que o dificulta inmensamente, pero hai un montón de administracións, de institucións públicas, de organizacións que están facendo e fomentando este tipo de políticas e medidas de actuación, o cal aquí están os datos do que implica este tipo de non ter este tipo de discurso, cando menos nas nosas institucións. Por tanto, dedicamos un artículo específico ao tema de población migrante.
E o último concepto, que xa fomoslo traballando outros anos no informe, pero que este ano xa lle dedicamos un artigo moi específico, un apartado é, bueno, pues defender e reivindicar e poñerlle números e datos o que implica o estado de benestar e o que implican pues que paguemos impostos. Bueno, creemos que temos tamén co informe que dato mata relato, xa nos gustaría, pero polo menos axuda a matar o relato de que vemos crecente de cuestionar os impostos, de cuestionar o estado de benestar, cuestionar... No. E aquí o podemos afinar no ámbito estatal e no ámbito galego. É dicir, pois o estado de benestar en Galicia evita que 760.000 personas entren en pobreza. Este gráfico se interpreta, se o mirades á dereita de todo, bueno, se interpreta do seguinte xeito. A taxa de pobreza, ve de la abaixo de todo, que temos actualmente no 2024, era do 14,2%. Vale? Se non existir estado de benestar, é dicir, se non existiran nin as pensións de xubilación, nin existira ningunha medida social, por tanto, estaríamos en un estado ultraliberal puro, el sueño de Milei, por exemplo, bueno, pois estaríamos falando dunha taxa de pobreza en Galicia do 42,3%. 760.000 personas máis, vale? Que sería casi 1.144.000 personas. Porque existe o estado de benestar, por lo tanto, pensións e, por tanto, tamén iniciativas da Xunta de Galicia, dos concellos de tipo estatais, tipo ingreso mínimo vital, tipo Risga, tipo educación gratuita universal 0-3 anos, bueno, pois estamos falando dun 14,2. Si quitamos as pensións, por lo tanto, se seguimos tendo en conta e, por tanto, só eliminamos todo o resto, o que vos digo, a Risga, o ingreso mínimo vital, as prestacións sociais da Xunta de Galicia, bueno, pois estaríamos falando que en vez dunha pobreza do 14,2%, estaríamos falando dunha pobreza do 19,8%. Casi 150.000 personas máis en pobreza. Bueno, con lo cual, isto sí que o queremos cuidar, bueno, para o que implica. É certo, pasa Nerea, a Nerea me vai guiando tamén para que non me enrolle, fai ben, o que temos un factor que é que tamén queremos rompelo, e rompelo co informe tanto a nivel estatal como aquí. Bueno, evidentemente, cando damos charlas en traballo social, en educación social ou en distintas facultades, decimos unha verdade pero grullo. Como se soluciona a pobreza? Dándolle cartos ás persoas pobres. Como se disminuye a pobreza nas persoas maiores de 65 anos? Cos cas pensións de xubilación, que a reducen nada menos que 60 puntos a taxa de pobreza nas persoas maiores de 65 anos as pensións. Se non existiran as pensións, estaríamos falando de casi 428.000 persoas máis en situación de pobreza ou exclusión maior de 65. Pero non só iso, é dicir, escoitamos moito, sobre todo despois da pandemia, pero tamén antes, isto tamén de que, a crisis de emerxencia de acceso á vivenda, como cada vez máis as pensións dos maiores sirven para facilitar a vida aos seus fillos, facilitar a vida aos seus netos. Bueno, pois isto poñémoslle número. As pensións de xubilación permiten que en Galicia se reduzca casi 9 puntos, 9,2 puntos a taxa de pobreza nas persoas menores de 65 anos. Vale? Con lo cual, moi por encima do que beneficia a nivel estatal, que está nun 5,5. É dicir, Galicia é a comunidade autónoma con maiores pensións de maior número de persoas perceptoras de pensións de xubilación ou bioedade. Eso tamén se nota, pero quisemos poñelo por isto, unha parte do discurso que estamos vendo de odio, de enfrentamento sempre entre colectivos, hai un discurso máis sutil, pero que intenta decir que está indo moito para as pensións e que, basicamente, como vai todo para as pensións, as persoas mozas e mozas non está indo o que lles correspondería. No. O que está indo as persoas maiores é o que lles corresponde nunha política social. A donde non está indo é as persoas mozas ou persoas nenos e nenas. Por tanto, hai que ver como se aumenta en persoas nenos, nenas, mozos e mozas, como se aumenta para disminuir as tasas de pobreza neses rangos de idade. Exactamente igual que se fai cas persoas maiores. Pero isto sí lle dedicamos un artigo específico a este tema. Pasa, Nerea. Esta só nos referimos, bueno, para ver tamén aínda así as pensións, porque explica bueno, pues este completo que vos pode servir tamén. Nos utilizamos tamén no
no estado da pobreza tamén para as nosas entidades, para que teñen que formular proxectos, cando teñen que facer xustificar, bueno, que lles sirva de base para ter datos e información no que xustificar as súas argumentacións. Esta é unha que poñemos moito para bueno, ver como están os niveles das pensións de xubilación e de viudedade, cantas siguen aínda a pesar da subida de orzamentos, pues, por exemplo, para pensións de viudedade a nivel estatal e outras pensións, bueno, aínda así, bueno, vemos que as pensións por debaixo do limiar de pobreza están aínda no 47,4% de todas as pensións. Vale? O que sería o que comentaba Nerea ao principio, non me acordo dos datos exactos, dos 844 que decía Nerea do limiar dunha persona. Vale? Témolo aquí de tal e o mesmo tasas de viudedade da que expresa que están por debaixo. Vale, con lo cual, bueno, pues pasamos para a seguinte, da seguinte diapo, e aí tamén este ano quixemos, tanto no ámbito estatal como no ámbito autonómico, bueno, pues ver o impacto de diferentes medidas específicas de prestacións sociais e de reducción da pobreza. Aí tedes un cuadro, gráficos, unha, pois, no ámbito da axuda á vivenda, vedes que o alcance das prestacións pois prácticamente o mesmo en Galicia que no conxunto de España, que 2,2% en Galicia, 2,3% perdón, ao revés, 2,2% en España e 2,3% en Galicia. Pois aquí vemos o retraso en todo o eido, a nivel de toda España, e en Galicia o retraso en asumir, como comentará despois Nerea despois, pero a emerxencia do acceso á vivenda, que neste momento é con moita diferencia, un dos factores de empobrecemento da población e que impide máis salir da persoas en pobreza, non só as persoas en pobreza, sino a persoas de renta media baixa. Aquí vemos pois, o retraso en tomar a iniciativa e afrontar esta emerxencia. Vemos medidas, por exemplo, de garantía de renda, donde, por exemplo, IMV, Risga, donde en Galicia o impacto beneficia as 4,3% da población, por debaixo da tasa estatal, que beneficia o 7,2%. Isto hai que poñer unha explicación, é dicir, na tasa estatal se recolle especialmente o efecto do ingreso mínimo vital, sobre todo naquelas comunidades autónomas que non tiñan ninguna medida, como, por exemplo, a Risga. Comunidades como Castilla-La Mancha, como Murcia, como Andalucía en gran parte, bueno, non tiñan ou tiñan medidas de impacto moi escaso. No, ao contrario que a Risga. O ingreso mínimo vital pois, vamos, ten un impacto directo en población en pobreza nestas comunidades que non estaban percibindo nada. É dicir, que unha das cosas que recoñecemos e como falamos antes da reducción da tasa de pobreza e de exclusión social en Galicia é que se continuaron facendo medidas desde o ámbito estatal, ERTES, ingreso mínimo vital, aumento do salario mínimo, pero non terían sentido, non explicarían a reducción de pobreza sin medidas específicas da Xunta de Galicia no eido de emprego, manter a Risga, educación gratuita 0 a 3 anos, é dicir, sin medidas deste estilo non se explicaría unha reducción da pobreza en Galicia. Por tanto, hai que matizar este indicador e este impacto, porque, bueno, eu digo, comunidades, en algún caso, como en Castilla-La Mancha, incluso hasta con orgullo, como tuvemos que presenciar hai anos, bueno, pues presumir al presidente que non iba a poñer ninguna renda autonómica hasta que non viera un estatal. E, mentras tanto, a población de Castilla-La Mancha, con dos niveles máis baixos de cobertura. É o que as persoas en pobreza, nos nosos encontros de participación, falan de lotería social. Bueno, pues segundo onde te toque nacer ou vivir, comunidade autónoma ou cidade, pues tes máis ou menos posibilidades de sair da pobreza según a ambición que teña esa comunidade autónoma ou ese concello. E finalmente na parte dereita, perdón, que me falta unha, Nere, tedes as medidas de protección á familia, donde estamos no 4,6% en Galicia, algo por debaixo do nivel estatal. E isto subiu bastante respecto ao ano pasado e empezamos a notar unha medida pioneira en Galicia que foi a educación universal e gratuita en 0 a 3 anos. Bueno, esta medida, como comentaba tamén a Plataforma de Infancia no seu informe, que antes vos comentaba Nerea, que é moi recomendable, bueno, pues explica tamén como vamos crecendo nesta situación. E por último, nesta vía de explicar, este ano si quisemos falar tamén
dunha medida dar a coñecer algo a mellora da información estadística que vexo que sei que estades aquí da Xunta e de persoas que temos falado con Leticia e con máis xente de profesionais da necesidade de mellora e de ampliar a información estadística para poder tomar decisións acertadas de políticas sociais públicas. O IGE está tendo avances en este sentido. O INE, co aumento do número de enquisas, de enquisas de condición de vida, nos permite dar por sempre esta información con persoas con discapacidade e sen discapacidade, por tramos de idade, bueno, nos permite avanzar. Pero o INE ten unha ferramenta que vos recomendamos a todas e a todos, que é este Atlas de Distribución de Renta dos Fogares, bueno, que permite ver cal é a pobreza na vosa localidade, no voso pobo, e se estades nunha cidade, pois a nivel de sección censal, non exactamente barrio, pero a nivel de sección censal, pero prácticamente barrio. Con o cual, unha das vías que intentamos difundir co informe é, primeiro, difundirlo en medios de comunicación. Creo que este ano conseguimos. Estamos vendo artículos deliciosos. De momento vinos en Faro de Vigo, na Voz e en Progreso. E en Praza creo que tamén vin algún. É dicir, analizando cidade a cidade as diferencias de pobreza infantil, a incremento da renda media. É dicir, bueno, podedes ter unha información moi exacta para o voso traballo. E para ver, pues, por exemplo, alguén nos preguntaba no chat, por exemplo, de población xitana, tasas de pobreza. Non permite a enquisa a nivel galego, a nivel autonómico, dar cifras a ese nivel de detalle. Ámbito máis estatal, sí, pero sí sabemos, evidentemente, que as tasas de pobreza de población xitana nos barrios pues, alcanzan tasas do 50-60%. Non o podemos sacar no informe, non temos, pero sí, o Atlas de Pobreza do INE sí permite ver pois donde están as tasas de pobreza en que barrios que suelen coincidir con de población xitana, vale? Con lo cual, moi recomendable este Atlas para o voso traballo, para calquera persona interesada, é un antes e un despois para poderlo facer. Eso nos permite, bueno, pois traballar e ver avanzar a nivel de grandes concellos, por exemplo, pois incremento da tasa de pobreza. Vale? Pois canto foi nos últimos 3 anos. Como digo, poderíamos facer isto de calquera concello de Galicia, gracias ao Atlas, e, por lo tanto, podedes consultar aí e facelo. Quisemos poñer este dato do risco de pobreza dos 7 concellos en base ao Atlas. Non utilizamos aínda o IGE hasta que temos pendente ter co Instituto Galego de Estadística unha xuntanza, bueno, para ver a información. Nos parece máis difundible de cara a facer o traballo, traballar cos datos do Atlas e do INE e do Instituto Nacional de Estadística, e si utilizamos o Instituto Galego de Estadística para complementar a información e datos, pero preferimos dar esta información. E unido a este dato sobre aumento ou reducción das tasas de pobreza nos concellos galegos, bueno, pois pudemos este ano xa difundir, e para nosa sorpresa con gran éxito, bueno, pois outra fonte de información para esa Nerea que utilizamos é, hasta ahora, utilizábamos os datos do Ministerio de Hacienda para ver a execución real, é dicir, non o orzamento que se destina a partidas de protección e promoción xeral, sino o real, o gasto real executado de cada un dos concellos galegos. Isto moi pouca xente coñece, moi poucos de vós creo que coñecedes, pero tamén o quixemos poñer en valor. O Ministerio de Hacienda desde hai anos publica un Excel que cada concello galego destinou realmente, insisto, non orzamento, non o que vou a gastar, sino o que gastei realmente para a partida de protección ou promoción social, que incluye a súa vez subpartidas como a de servicios sociais ou a de emprego. Vale? No Excel aparece a partida de protección e promoción social, por tanto, emprego e servicios sociais. Temos esta información facilitada polas intervencións de cada concello ao Ministerio de Hacienda, e o Ministerio de Hacienda publica cada ano esta información. Pero que este ano tuvemos a alegría de que o Consello de Contas emitiu un informe detallando esta información a nivel específico de servicios sociais, a nivel específico de gasto social por habitante. Por lo tanto, xa temos fontes de información perfectamente contrastadas e que permiten dar esta información que sorprende a moita xente, pero que a hora de facer incidencia política, comunicación e demandar a implicación das administracións locais, queremos que Coruña
destine 125,95 euros por habitante a gasto social e que esta cantidade sea prácticamente o doble co que destina Vigo, 72,79, e casi 3 veces o que destina Pontevedra, con 48,65 euros por habitante, bueno, pois, como decíamos no Parlamento, para favorecer o debate e o diálogo, si que nos concellos e ver se están sendo efectivas ou non as políticas de loita contra a vivenda ou o compromiso coas mesmas, por encima de nomes ou de partidos políticos, bueno, pois é bastante interesante. Bueno, pois, entre paréntesis, son exactamente que non íbamos a poder viaxar moito a vivir a Pontevedra, unha vez presentamos este dato, pero, bueno, creemos que é obrigado e poñelo en valor, sobre todo porque hai fontes independentes, fontes do Ministerio de Hacienda, da intervención de cada concello, do Consello de Contas, bueno, que así o certifican. Por lo tanto, para o vosso traballo de incidencia en cada cidade e localidade, bueno, pois aí o tedes esta información. E, finalmente, pois esta parte pechámola, bueno, pois con outro dato tamén positivo, é dicir, que sorprende, é dicir, bueno, pois que isto explica tamén todo isto que enteramos como Galicia foi a comunidade autónoma donde no último ano, e con toda a precaución disponible, donde máis baixaron as tasas de desigualdade, de diferencia entre ricos e pobres. Ben é certo que con este incremento de media, de que vos comentaba ao principio, de incremento da renda media, temos que agardar ao ano que ven para ver se se valida esta reducción da desigualdade e, sobre todo, como esta desigualdade afecta os diferentes tramos de renda. É dicir, no informe do ano pasado pudemos demostrar como había persoas que, aínda non estando en pobreza, estaban exibindo situacións de carencia severa. Pois, por exemplo, moitas das nosas traballadoras nas entidades sociais, co aumento de precios de vivenda. Este ano, co informe actual e cos datos, con esta subida enorme do dato da reducción de pobreza, da subida da renda media, non o podemos observar, non nos atrevimos a poñelo porque non o veíamos tan claro para afirmar algo que é unha constatación evidente nas entidades e moitas profesionais, o empobrecemento da clase media, que é algo que comenta no seu informe FOESA, o que presentaron onte Cáritas, bueno, que certifica especificamente, bueno, este problema de rentas medias, non estando en pobreza, pero moi cerca dela, a precariedade que implica o acceso. É dicir, teremos que esperar un ano máis ou ver para se consolidan os datos oficiais, pero certo que a día de hoxe, bueno, pues as tasas de desigualdade, bueno, pues siguen reducíndose en Galicia. Vale? Hasta aí esta parte. Nerea ahora vos conta un pouco a parte de outros componentes da tasa AROPE onde tamén hai información interesante. Vale? Vale, bueno, pois tras explicarvos, Xosé, por que se reducirá a taxa AROPE e todo o tema das transferencias sociais, pensións, desigualdade, eu vou voltar para falar dos componentes da taxa AROPE, que, como vos comentei antes, eran tres. Eran pobreza, baixa intensidade no emprego e tamén carencia material e social severa. Aquí tedes un gráfico da evolución que tiveron o AROPE e os seus componentes dende 2015 ata o 2024. Como podedes ver, hai uns indicadores que baixan máis que outros. Voume parar, en primeiro lugar, no indicador que se refire ao risco de pobreza. Lembrade que era un indicador que representaba a aqueles fogares que teñen ingresos inferiores ao 60% da mediana, o que son 965 euros ao mes para un fogar dunha persoa e 2027 euros ao mes para un fogar con 2 adultos e 2 nenos e nenas. Neste sentido, hai que observar que a caída da pobreza foi bastante notable en Galicia, e agora mesmo no 2024 era do 14,2%, é dicir, 384.000 persoas en pobreza, o que supón 5,5 puntos menos que a medida a nivel estatal. Se seguimos neste sector de pobreza, podemos profundizar un pouco máis atendendo á pobreza severa. A pobreza severa eran ingresos, o sea, fogares que estaban con ingresos por debaixo do 40% da mediana, que serían 644 euros ao mes para un fogar dunha persoa e menos de 1.351 euros ao mes para un fogar de 2 adultos e 2 nenos e nenas. Redúcese a taxa de pobreza severa, pasa do 7% ao 5,9% en 2024, é dicir, hai unhas 160.000 persoas que están en pobreza severa, aínda que un dato que segue por debaixo da media nacional,
sí que podemos observar que a súa reducción non é tan notable como no caso de outros indicadores. A mellora da pobreza severa concéntrase en maior medida nas mulleres que, ao contrario do que sucede cos demais indicadores da AROPE coa AROPE, teñen unha taxa de pobreza inferior que no dos homes. Cremos que é unha cuestión que tamén a estudar, aínda que xa dixemos que, obviamente, esta enquisa non é a mellor para medir as diferenzas por sexo, pero, bueno, sí que é interesante ver que no caso da pobreza severa, pois se concentra maioritariamente nos homes. Perdón, que me saltei aí unha diapositiva. Vale. Outro dos indicadores que compoñen a taxa AROPE é a intensidade de emprego no fogar, que significaba que nos fogares compostos por persoas de 0 a 64 anos que viven en fogares cunha intensidade de emprego inferior ao 20%. É dicir, isto Neste caso, por complementalo, Nerea, porque isto se din, me preguntan sí, moitas veces nas charlas. Isto quere dicir que entre todos os membros que están nun fogar, entre todos traballan menos de 8 horas á semana. Máis ou menos. Para que vos fagades unha idea do 20% da semana equivalente, pois máis ou menos. Entre todos os que están no fogar, menos de 8 horas á semana. Efectivamente, sí. Grazas. Bueno, pois vemos que este indicador baixou menos que o resto dos indicadores, o 7,1% da poboación menor de 65 anos vivía en fogares con baixa intensidade no emprego, quere decir que son 141.000 persoas, 9.000 menos que no 2023. É certo que por sexo redúcese o indicador en ambos sexos, non obstante, redúcese sobre todo nos homes, dun 7,4% pasa a un 6,7%, no caso das mulleres, pois mantense máis ou menos estable porque baixa dun 7,6% a un 7,5%. Neste sentido, temos que resaltar, como xa veñen avalando outros informes, pero tamén o víamos no informe de estado da pobreza que publicaba a EPN o ano pasado, que as mulleres traballan en maiores condicións de precariedade laboral, que os homes suportan unha maior xornada a tempo parcial e salarios máis baixos que os dos homes, o que implica tamén que despois pois vayan ter pensións máis baixas. De feito, quero resaltar un dato, que o 8,1% da poboación que ten emprego está en pobreza, pero o 3,1% da poboación que ten emprego está en pobreza severa, un pouco para reforzar esa idea de que o emprego non é moitas veces suficiente para saír da pobreza. E unha vez falado do indicador referente ao emprego, vamos a falar do último indicador da taxa AROPE, que é a baixa a carencia material e social severa. Neste sentido, tamén é un indicador que baixa. Rompe a súa tendencia de 3 anos de incremento e baixa bastante, do 8,3% ao 4,8%. Aquí vemos unha diferenza por sexos tamén, e é que se estreita a fenda de xénero e redúcese máis nas mulleres que nos homes, non obstante, aínda que se reduza máis, é certo que a taxa feminina continúa sendo maior, 5,1%, é dicir, 72.000 mulleres, fronte ao 4,5%, 54.000 nos homes, o sea, 59.000 nos homes, perdón. Neste sentido, agora vou falar dos indicadores da carencia material e social severa. Lembrades que antes vos decía que está en carencia material e social severa a aquelas persoas que non son capaces de asumir 7 de 13 elementos que se consideran básicos no territorio da Unión Europea. Estes 13 elementos, poño os datos de Galicia, aínda que tamén están disponibles os datos a nivel estatal, que os podedes consultar no informe, e para pararme nalgúns destes datos. Ben, é certo que ningún dos datos de Galicia empeora e case todos, é dicir, 11 dos 13 indicadores mantéñense en mellores niveis que os estatais, pero hai dous que temos peores datos. Un deles é as persoas que non poden permitirse ir de vacacións fora de casa polo menos unha semana ao ano, que é un 35,9%, un dato máis alto que o dato nacional, que é un dato no que tamén quero pararme un pouquiño porque se pasa de
de puntillas porque ao mellor non o consideramos tan importante, pero que realmente aquí reflexa unha desigualdade no dereito ao ocio e ao descanso das persoas. Por outra parte, tamén un dato que varía un pouquiño con respecto á media estatal, pero apenas 0,1 puntos, é o de non poder permitirse unha conexión a internet para uso persoal no fogar, que vemos que tamén é a taxa máis baixa de todos os elementos da AROP, de todos os elementos da carencia material, perdón. Por outra parte, sí que queremos resaltar outros datos que, aínda que sí que se reduciron, siguen sendo bastante elevados. Por exemplo, as persoas que non teñen capacidade para afrontar gastos imprevistos están nun 26,8%. Tamén outro dato que se reduciu bastante do que xa viñamos advertindo polo seu incremento era o de non poder permitirse manter a vivenda cunha temperatura adecuada durante os meses de inverno, que baixou do 21,6% a 16,6%, pero sigue sendo un dato elevado, que creemos que hai que atallar e que, por suposto, pasa porque as axudas para a rehabilitación e eficiencia enerxética en materia de vivenda cheguen ás persoas en situación de vulnerabilidade e tamén por mellorar esa cobertura do bono social eléctrico e o bono social térmico. E por último, tras falar sobre todos os indicadores da AROPE, temos que facer especial mención ao problema da vivenda que xa mencionaba anteriormente Xosé. A vivenda é un dos principais elementos que están empobrecendo a poboación e que incluso están perpetuando a pobreza de moitas persoas. O encarecemento da vivenda, tanto para alugueiro como para compra, está supondo que moitas persoas non poidan acceder a vivendas dignas, axeitadas e accesibles. Isto especialmente notable para as persoas en pobreza e exclusión social, aínda que sabemos que é unha problemática que está afectando cada vez a máis capas da sociedade. Nós ímonos centrar sobre todo nas persoas en pobreza porque é o que nos atañe neste informe e tamén como rede, e o primeiro que queremos resaltar é que os fogares en situación de pobreza continúan a facer un maior esforzo no pago da vivenda. Están a ver especialmente afectados pola subida dos alugueiros nos últimos anos. É dicir, se miramos a porcentaxe de ingresos destinados á vivenda entre a poboación en pobreza, vemos que é dun 33,2%, o que se aconsella que ese dato non suba do 30%. Bueno, se falamos de subida dos alugueiros, unha subida que non parou de incrementarse durante os últimos anos en Galicia, tamén no Estado español, sobre todo nas grandes cidades, onde temos cidades como Coruña, na que a renda media non baixa dos 700 euros, e Vigo, que está cerca dos 700 euros, pois a situación complícase, bueno, non só para as persoas en pobreza, como decía, senón tamén para as persoas que non están en pobreza, pero que non teñen unha situación económica moi sobresaínte, non? Neste sentido, un dos datos que queríamos resaltar, que nos chamou moitísimo a atención, é a diferenza que hai de pobreza entre as persoas que viven de alugueiro e as persoas que teñen a vivenda en propiedade. Para as persoas que viven de alugueiro, a taxa de pobreza, a AROPE, é do 36,1% e para aquelas que o fan en propiedade é de 14,8%, é dicir, unha diferenza dun 21,3 puntos, perdón. Aquí, pois, bueno, vemos o que vos decía antes, a notable crecida dos alugueiros e tamén hai que resaltar que as persoas en pobreza viven maioritariamente de alugueiro. O alugueiro funciona como unha aspiradora de rendas, o que impide moitas veces xa non só non entrar en pobreza, sino non dar saído da pobreza, porque é como un círculo que se retroalimenta. E, bueno, dito isto, co tema da vivenda, que nós temos un informe que publicamos o ano pasado sobre a situación da vivenda en Galicia, onde analizamos distintos factores de exclusión residencial, así como tamén as políticas e retos en materia de vivenda, ao que podes acceder a través da nosa páxina web, e aí podes profundizar un pouco máis sobre o tema da vivenda en Galicia. E, bueno, dito isto, rematamos coa presentación do informe, darvos as grazas a todos e todas, e agora abrimos pois un turno de preguntas, non sei se hai preguntas polo chat ou algunha pregunta que queirades facer, non sei se ti, Xosé, xa estiveches vendo algunha das preguntas que hai. Mira, nas preguntas que nos facíades na presentación, ide poñendo no chat se tedes algunha outra pregunta, casi vamos respondendo as que preguntabades na inscripción.
Un era a situación das familias migrantes en Galicia, esa creo que a contestamos e é un artigo específico, un capítulo específico dentro do informe sobre esta situación das familias migrantes, inda que, como digo, está pendente algún informe específico sobre esta situación, o que vos decía, falamos moito ca profesora con Laura Oso da Universidade de Coruña, que é experta neste tema, e con entidades de migración está pendente de profundizar. Nos aquí abrimos moitas veces líneas de posibles investigación donde creemos que se hai que investigar ou matizar. Esta é evidentemente unha delas, poñer en valor o valor económico e social da población migrante. Neste caso é especialmente imprescindible. Logo preguntaban tamén aquí a incorporación da perspectiva de xénero, que é a análise da pobreza, sobre todo en familias monoparentais. En monoparentais xa o comentamos. Cando falamos de xénero, o indicador de xénero, sobre todo, fala daqueles fogares, pois, por exemplo, con familias monoparentais. As tasas de familias monoparentais varían según os informes, pero o certo é que estamos falando a nivel estatal, no conxunto dunha tasa de AROPE, pois case do 50%, se non me equivoco, Nere, corríxeme, pero eu creo que a nivel estatal do 50% e en Galicia, según indicador do IGE, andamos entre o 32-33%, é dicir, neste momento unha das claves que poñíamos, que demandábamos no Parlamento de cara ao futuro, eran 3 claves. Un era vivenda, seguir ter claro que temos que pasar da palabra preocupación que si existe pola situación de a palabra emerxencia, e, por tanto, seguir avanzando moito nas medidas de apoio á vivenda. A segunda era isto que falamos de como queda moito por facer no acceso ao emprego de persoas vulnerables e, por tanto, como temos comprobado e demostrado con outra investigación específica sobre este tema, o emprego para unha persoa en vulnerabilidade se consigue con traballo estable a medio e longo plazo, integral, que en todas as partes da persona. Eso só lo están facendo as entidades non lucrativas do terceiro sector, porque non é rentable. E, por tanto, nunhas condicións económicas e de ter que financiar as profesionais e os profesionais que fan este tema en condicións realmente de casi un sudoku contable administrativo para poder financiar estes procesos que son os exitosos. É dicir, seguir recoñecendo e financiar as entidades do terceiro sector con procesos integrais para acceso ao emprego é outra das demandas que sí ou sí facemos. E a terceira son familias monoparentais. 35.000 familias en pobreza, con tasas de pobreza con nenos e nenas, é dicir, é un dos factores que aínda, a pesar da reducción da tasa de pobreza infantil, bueno, pois explican por que cesamos unha das tasas de pobreza infantil maiores de casi toda Europa. Como nos desilusionou un pouco as medidas da Xunta neste terreno os orzamentos deste ano, con medidas, sí, de apoio a familias monoparentais, pero non a familias monoparentais en pobreza. Clásico nas medidas de política social, é dicir, en todo o Estado, e que explican por que temos unhas tasas tamén tan elevadas, e as medidas non están dirixidas ás persoas que máis o precisan, senón máis ben á clase media ou quen ten máis facilidade de acceso a unha serie de médicos, vale? Con o cual, bueno, familias monoparentais, creo que andan por aquí algunha de Fagamos, da acción de familias monoparentais, bueno, sigue sendo, e aí tamén, bueno, pues temos presentado un informe específico con medidas urxentes que se podrían poñer en marcha de inmediato para favorecer estas familias, vale? Con o cual, familias monoparentais, me estendín un pouco, pero creo que así o marcamos que as nosas demandas a mesma do Parlamento. E logo preguntábades se incluye medidas ou apoios para combater a pobreza e cales son financiadas con fondos europeos. Con fondos europeos son bastantes das medidas aquí, das que estamos incluídos. Convocatorias de inclusión a través do FSE+, convocatorias, por fin, desde hai un mes, pois a través do FEDER, que hasta ahora destinaba financiamento para obras públicas, para Fenda Digital, para outras medidas para innovación, bueno, pois xa se conseguiu que se redirixiran 42 millóns de euros para a vivenda, e iso ten moito que ver as que estades aquí, as persoas do grupo de vivenda de APN Galicia e das entidades que estades neste grupo de facer incidencia neste terreno, que é a primeira comunidade autónoma que en España se destinan proxectos, se destinan fondos para acceso á vivenda. Vale, con o cual, sí, os fondos europeos, a pesar da eiva da súa brutal burocratización, xa desde que veñen de Bruselas, que chegan ao Estado, que veñen a Galicia, a pesar desta idea de burocratización extrema que teñen, que é algo que
que levamos denunciando son un factor absolutamente imprescindible, non se entenderían gran parte das medidas de política social, de acceso ao emprego, de educación que se poden levar a cabo en Galicia sin os fondos europeos. De aí que nos preocupe tanto o ruido que nos ven desde Bruselas de que se pode destinar ou reducir os fondos para FSE Plus, para FEDER, para Política Agraria Común, bueno, para destinar fondos a esta situación no siguiente período tal, pero vamos. E como está nun departamento como a Consellería de Facenda, co cal utilizamos bastante na nosa incidencia, volvo a citar o do Plan Estratégico de Galicia 2022-2030, bueno, pues utilizamos bastante a información e o traballo continuado neste tema. Por tanto, é de recoñecelo así. Foesa, podes falar da vosa opinión sobre o marcador Foesa? O marcador Foesa é, nunca mellor dito, é a Biblia respecto non porque o faga Cáritas, pero é a Biblia, é un documento absolutamente riguroso, estudiado, que levan 5 anos de media para elaboralo, moi cuidado tamén na súa comunicación, no boletín, os que estades suscritas ao boletín, que debe de ser xa casi todas, vedes que incluso poñemos no título do boletín que recibiche de onte un dos titulares deste informe. Non fallan as persoas, falla o sistema, pois cuidan incluso non só o rigor dos datos e información e para ver tendencias e problemas de futuro da pobreza e exclusión social é imprescindible, tanto a nivel estatal como presentarano tamén a nivel Galicia, se non me equivoco, nos primeiros meses do ano que ven, con o cual, bueno, teremos unha ocasión única de tamén traballar. E aquí no chat, Nere, ves o que está, hoy estamos en huelga, di Judith, hoy estamos en huelga muchas personas trabajadoras de escuelas infantiles, protección a la infancia y residencia de personas mayores para alertar de la congelación de nuestras condiciones salariales. Máis alá de decilo, pero isto implica moito algo que comentábamos de pasada, que este ano non podemos, como ano pasado que si o pusemos de titular, decir que supoño que entendichedes a diferencia entre pobreza e carencia material. Pobreza é un indicador económico, cobrar menos de X euros ao mes, ingresar, e carencia é as dificultades para asumir determinadas condicións que implican a exclusión. O ano pasado detectábamos claramente como había moitas persoas que non estando en pobreza, pero sí empezaban a vivir situacións de carencias severas, e se detectaba, incluso non me acordo do dato de memoria, pero só tiñamos detallado. Gran parte desas persoas son as traballadoras e traballadores das nosas entidades membro. Traballadoras sociais, educadores sociais, integradores, tal, con salarios de 1.000, 1.100 euros, 1.200, 1.300, 1.400 e co incremento dos precios do alugueiro, por exemplo, bueno, en pobreza non están, pero de realmente, como podedes dar fe moitas das que estades aquí, as dificultades son notables. E, por tanto, relaciona este tema, bueno, ca necesidade do convenio, de saber que pagar en condicións de financiamento ao terceiro sector, se nos relaciona con moitos temas esta pregunta. Aquí felicitacións, que non nos lo queremos, que somos así de... Sí, creo que a Falou próxima... Ima pagamos de política polo chat as preguntas, se queredes, falar un poquinho da situación das familias monoparentais, creo que xa comentamos. Sí, a última pregunta creo que esta posta en valor do traballo en rede pode facilitar a incidencia para que se siga traballando en políticas axeitadas para seguir reducindo a taxa AROP? Sí, vamos, de feito, non poderíamos facer para nada este informe, nin conseguir cosas se non tuéramos o traballo en rede. As nosas entidades para nada, absolutamente. É dicir, a nivel estatal e a nivel galego e, sobre todo, a capacidade de difundir, porque o que difundimos aquí, o que facemos, logo tamén se expande por todas as redes, por todas as entidades membro, para poder utilizar o que vos decía. Por eso cuidamos tamén, nos apetecía ter este webinar para falarvos do Atlas, para que cando vayades ao voso concello, pois teñades algo, un soporte co que decir e responderlle ao concelleiro ou concelleira de turno, para cando esta información facilitar, pero vamos, o traballo en rede para facer propostas non tería sentido sin o voso coñecemento experto do que estades traballando día a día e coñecendo que as persoas, que de feito moitos, di Carlos Usías, o presidente da APN España, que as persoas en pobreza son as últimas en sair das crisis e as primeiras en enterarse delas. E as primeiras sempre nos enteramos, por eso estes datos os queremos poñer moi con moita prudencia, porque o que nos decides desde as entidades é
a vivenda como está impactando nas familias monoparentais, como ollo con nenos e nenas, inda que os cifras sexan así, a realidade que estades vendo é que é moi feble esta mellora e que, por tanto, defender o estado de benestar é o que é. Entonces, bueno, pues sí que é un factor sumado ao papel que tedes de fortalecemento do estado do benestar, de traballar continuamente, non sustituir as entidades do terceiro sector, non sustituyen ao sector público en ningún momento, sino que o complementan e en moitos casos son o sostén en moitos concellos, en moitos servicios sociais comunitarios, en moitos sitios para facer políticas públicas que cheguen a efecto. É dicir, que por iso quixemos facer moito fincapé en poñer o dato de personas do que reduce a taxa de pobreza as diferentes prestacións públicas e medidas de acción social. Aí están incluídas Goberno Central, Xunta de Galicia, concellos e, evidentemente, as entidades do terceiro sector. Podería enviar a presentación? A presentación a temos na nova que vos pusemos aí, que podemos volver a poñer. Sí que tedes tanto esta presentación, non, pero do Parlamento sí, e tedes este vídeo, pero vola poñemos, está publicada perfectamente, e o mesmo informe. Vale, volvemos a poñer, Nere ou Clara, sí, volvemos a poñer o informe aí para que... está aquí. Yes. Sí, está aí, Informe completo tedes aí, o informe executivo, tedelo aí todo por si queredes consultalo. E tamén o informe estatal, tamén o pusemos antes. Está, pero na nova da web, aí pusemos todos estes datos, pusemos un resumen dos mesmos e tedes acceso a toda a información aí. E vos deixo por... Non, esta non, que é unha foto de la... Pero quería poñervos, porque se non o preguntáchedes, sí que nos apetece comentarlo, é dicir, porque démoslle moito fincapé sobre todo cando falamos de población migrante, a esta idea de apoio das administracións públicas e do ambiente político, por eso quixemos facer no propio Parlamento. Porque non existe, nós creemos que hai, evidentemente, esta é unha hipótesis bastante contrastada, pero precisaría análisis sociolóxicos, análisis de ciencia política, pero en principio nós contrastamos cando falamos con outras comunidades autónomas, con outras EAPN, cando falamos ca nosa rede estatal, constatamos que non haxa forzas que en Galicia que defenden o odio e a violencia, que a promoven, bueno, pois implica que ten melloras importantes neste tema. Que implica que facilita que as entidades poidades traballar en mellores condicións, non tedes fascistas a porta ou con pintadas nas vosas instalacións, non hai resistencia nos plenos ni acordos para impedir o acceso da población máis vulnerable. É dicir, eso explica para nós por que aí está certa melloría tamén nos datos, este entorno político que está en perigo. Por iso quixemos facer unha declaración institucional que firmachedes moitas das entidades que estades aquí, que estamos intentando estender a colexios profesionais, a calquera tipo de entidades da sociedade civil, para defender esta declaración polo respeto e a tolerancia que vos copio de novo aquí. La deixo aquí esta declaración institucional, por se ainda non asinachedes o para difundir, porque si creemos que é interesante que a coñezades e caleades. Ven un pouco reiterando unha declaración institucional que fixo o Parlamento de Galicia no 2020, antes de que existiran o discurso do odio, antes de que existiran coa gravedade co que estamos vendo agora, xa daquela, son compromiso das diferentes forzas políticas en como recoñecer os dereitos das persoas e en como traballar. Reiteramos ahora e o estamos estendendo e tratando de que o máximo número de entidades, hasta ahora 126, 127 entidades, colexios profesionais, desde o colexio de notarías hasta o colexio de fisioterapeutas, que unha Universidade de Santiago, é dicir, con entidades de todo tipo e colexios profesionais clamando para que sigamos así, para que, como mínimo, non permitamos que o odio, nin a violencia, nin a xenofobia poidan en perigo estes datos. Por tanto, casi non sei se tedes algunha pregunta máis. Polo chat non vexo ningunha máis. Non, eu polo chat tampouco vexo ningunha máis.
non la podedes facer despois, xa sabedes, nós vos mandaremos un correo coa grabación e con todo isto. Aí tamén calquera dúbida non la decides, non la preguntades por aí, que no que poidamos axudar, pois sin problema ningún en facilitarvos a información. Entón, non sei, se non hai máis preguntas, non, e que Estamos. sonrisos nos que Dar tedes aí. grazas tamén ás persoas que están con lingua de signos, que están traballando aquí, que grazas pola súa implicación. Sí, entendo que perfectamente o bichedes, verdad? Con lingua de signos, a ventana, as que solicitachedes, que o podechedes ver e todo eso, con lo Entendemos cual... que sí, porque non hubo ningunha queixa, pero, Eh, bueno, en todo caso, se a houbo, podedesnos escribir por correo para a próxima vez, pois, correxila e facilitárvolo na maior medida posible. sí, pero vamos a intentar telo por sistema, isto, porque creo que é super natural e útil. Así que, nada, pois se non tedes, pois, nada, moitísimas gracias por estar e seguimos pelesando para cando que ven. Non empeoremos, sigamos moito mellor. Veña, Sí. moitas gracias a todas por vir. Gracias. Gracias.